O 1 de xullo farase efectivo o traslado da ambulancia medicalizada que ten a súa base no Hospital do Salnés a Sanxenxo, unha medida que se ven tomando nos últimos anos e que unha vez máis denuncia o BNG. Con este cambio de localización advirten que moitos puntos quedan desprotexidos cuns tempos de resposta dilatados. Que estando a ambulancia en Sanxenxo, os tempos de resposta multiplícase. Non é o mesmo unha prestación en 5 minutos se a ambulancia está no Hospital do Salnés ao centro de Vilagarcía, en 6 ou 7 a Cambados ou a Illa, que en 30, en 35 ou que non se active porque xa non vai a chegar. Eso significa a diferencia entre a vida ou a morte, hai que dicilo así de claro, ou a diferencia entre secuelas ou non ter secuelas. Unha opinión que comparte o persoal de emerxencias que ademais advirte da falta de recursos en xeral nesta zona. Ahora grávase, aínda por encima, co tema de que a ambulancia medicalizada se vai para Sanxenxo. Entón, xa aquí hai unha falta de recursos brutal e aínda por encima a ambulancia medicalizada levana para Sanxenxo. Entón, aquí queda a población desta zona totalmente descoberta. Vemos os anos anteriores o que pasou, pois con accidentes graves, onde a ambulancia medicalizada non puido chegar, paradas cardíacas, onde a ambulancia medicalizada non puido chegar, nin siquiera se activou porque o tempo era tan alto que xa non era necesario activar a ambulancia medicalizada. O BNG di que non vai normalizar esta normalidade, anuncia unha ofensiva social e institucional para pedir explicación sobre o traslado a Sanxenxo. Onte solicitei esa reunión ao director do 061, solicitamos comparecencia no Parlamento de Galiza do director do 061, do xerente do Sergas, tamén no Parlamento, porque é necesario que expliquen, que den conta de por que esas decisións, por que a falta de recursos a todos os niveis en esta comarca do Salnés. E apuntan que, sendo conscientes de que todos os concellos da zona multiplican a súa poboación no verán, o razoable sería manter a ambulancia medicalizada no hospital e dotar a Sanxenxo e o Grove dunha segunda unidade. Que a ambulancia con sede no Hospital do Salnés estea todo o ano. Que se dote dunha ambulancia medicalizada diferenciada aos concellos de Sanxenxo e do Grove nos meses do verán. Que se dote e se amplíe a dotación de ambulancias de soporte vital básico todo o ano na comarca, especialmente a de Vilagarcía. E tamén que se dote dun segundo técnico a ambulancia medicalizada que ten a base no hospital. Reclaman ademais que traslados entre centros que se poderían facer con outros medios se deixen de facer coa medicalizada para garantir que estará dispoñible para situacións onde realmente precisa.